1.800.000 metros cadrados, 6.400 metros de peirado, todo de propiedade pública, que no seu día chegaron a ocupar a 15.000 persoas. Estas son as dimensións e a potencialidade da construcción naval na comarca de Ferrol. Sen embargo, o futuro pinta negro. Non hai ningún outro sector industrial que garanta o volume de emprego, a diversificación e a capacidade exportadora que ofrece o sector naval. Precisamos un complexo integral para a construcción naval que nos permita competir nos mercados internacionais sen vetos nem restriccións, e un centro tecnolóxico que nos axude a facer esa competencia marcando diferenzas e xerando valor engadido. Hai momentos na vida e na política nos que é preciso pararse e reflexionar, e sobre todo levantar a mirada. E a nada que en Ferrol, na comarca de Ferrol, levantemos a cabeza e miremos por enriba dos castelos da ría, veremos que 3/4 partes do mundo están cubertas polo mar, así que pensar que a construcción naval non ten futuro é como ser de outro planeta. Non nos deixemos enganar, non deixemos que nos rouben o noso futuro. O 12 de xullo, BNG.